Culler de Pau! ¡Javier Ollero! ¡Reboredo! ¡Enhorabuena! ¡Perdonad la encerrona! Muchas felicidades. Con esta sorpresa, Javier Olleros e a súa muller Amaranta coñeceron que o seu restaurante recibiría este ano unha segunda estrela Michelin, converténdose no primeiro establecemento galego que recibe o dobre recoñecemento. Pero o cociñeiro grovense é un agasallo para toda a xente que está detrás de Culler de Pau. Todos os que participan de Culler de Pau, que son os nosos pequenos colaboradores, aliados, que son os produtores, que a familia, que é a xente artesanía, que é a xente dos mariñeiros, agricultores, etc. Toda esta xente que todos estes recoñecementos nos permiten poder pois agasallar con a quen o merece, ¿no? E quen fai posible que isto funcione da forma que funciona. Os inspectores da guía Michelin destacaron do restaurante grovense a súa cociña auténtica e a súa calidade. Tratamos de facer unha cociña limpa, donde o produto fale, donde cada cousa sepa o que é e donde a armonía este no conxunto. Outros dos aspectos que destacaron da cociña de Culler de Pau é a súa esencia a partir de produtos de proximidade. Para Javier Olleros, o Grove e a súa xente son a súa musa creativa. Sentido común, ¿no? Si teño calidade, teño excelencia cerca, quero ter carácter e personalidade e quero ter un control sobre o que traballo, eu abro a porta da miña casa, este onde estei, e miro, observo que teño ao redor como ferramentas para facer o meu traballo. E, curiosamente, no Grove e en Galicia en xeral é un lugar único. Outro dos recoñecementos que recibiu Culler de Pau foi a nova Estrela Verde, un distintivo que recoñece os establecementos sostibles, un galardón que tamén obtivo Pepe Vieira. Sí, este é un distintivo moi chulo, moi chulo, porque creo que nos pode axudar a todos a ser máis responsables. A pesar do éxito obtido, Javier Olleros non se esquece da situación que está pasando o sector. Pide que se axude os negocios para evitar que ninguén quede atrás, especialmente os establecementos máis pequenos. En canto ao futuro de Culler de Pau, o cociñeiro advirte que seguirán traballando coas mesmas ganas e ilusión de sempre.